Moitas grazas, Fiona. É dicir, para min, como vos podedes imaginar, é un gusto volver a Vigo cada vez, non? Aquí nacín, aquí loitei, polo tanto, encantado, non? Me toca ir a moitos sitios, pero aquí vou aínda con máis gusto. Como ben sabedes, rodeado de compañeiros de ante e de hoxe. Agradecer a Esquerda Unida, a Fiona Brennan, a Teresa Marchantes, ao vosso responsable, Guillermo Crego, a Antonio de Citroën, como decíamos antes, por esta invitación. Hai 40 anos que fundamos Esquerda Unida. O primeiro local tiñamos en Policarpo Sanz, frente a García Barrón, e agora estamos aquí, moi importante. Parabéns para vos e para todos os que podemos estar aquí tan a gusto, 40 anos despois, sabendo que a decisión, o digo como antigo membro do Comité Central do Partido Comunista de España, que a decisión de construir Esquerda Unida foi correcta, é necesario e que seña por moito tempo, en definitiva. Ben, hoxe veño a falar un pouco alarmado, non? Ou polo menos quero sementar alarma en vos, e sobre todo tamén naquela xente máis nova que vaya seguir esta conferencia a través das redes. Estamos vivindo o último xiro inesperado da historia inmediata, que non é outro que o auxe, xa non o auxe da extrema dereita, sino o auxe de gobernos coa presencia da extrema dereita, en algúns sitios dun xeito absoluto, en outros compartindo o goberno con organizacións de esquerda, de dereitas tamén. Vivimos unha situación alarmante neste sentido. As alarmas se encenderon, creo, cando Donald Trump gañou por segunda vez as eleccións en Estados Unidos. Foi unha alarma por ser o país que é, e ademais porque uns anos antes, no ano 2021, Trump intentou, co asalto ao Capitolio, un golpe de Estado. Foi procesado por eso, e todo eso quedou en nada, porque os electores volveron a darlle o triunfo a principios deste ano, no ano 2025. Iso é todo un síntoma de que o mundo non vai ben, vai claramente cara á extrema dereita. Sorpresivamente, ninguén podía sospeitar que estuveramos celebrando, digamos, a metade da segunda década do século XXI con este problema en riba. Eu, o ano pasado, aparteime un pouco do meu estilo de conferencias, normalmente sobre historia medieval ou sobre historiografía internacional, e din unha conferencia, unha en Chile académica, outra en Perú, para seguir excepcionalmente en tempo real este fenómeno de ascenso da extrema dereita no mundo. Esta sería a terceira conferencia nese sentido, no prazo dun ano, e a conclusión que vos adianto é que vamos a peor. E o futuro é imprevisible. Ninguén, nin siquiera os protagonistas deste asalto á democracia que estamos vivindo, sobre todo en Europa e América, nin siquiera eles poden asegurar, claro, a historia é así sempre, como pode acabar isto. Que para eles
pode ser positivo, pero para o resto da humanidade, para os que vivimos as dictaduras do século XX, é extremadamente inquietante. De momento, Europa está facendo de contrapunto, grazas a que nos países europeos vivimos nos anos 30 e 40 pois o fascismo, o nazismo que provocaron a Segunda Guerra Mundial. Europa sufriu tremendamente e costaron moitísimos mortos acabar co fascismo, co nazismo e co imperialismo nipón. Por lo tanto, estamos un pouco, digamos, vacunados. Un pouco. Por lo menos durante certo tempo. Se está levando a práctica o que se chama un cordón sanitario. É dicir, de porse de acordo as forzas democráticas para que non goberne, aínda que seña o primeiro partido en resultados electorales, para que non goberne a extrema dereita. No último ano, isto funcionou ben en Francia. Logo, en Alemania, máis recentemente, e en Austria, as forzas democráticas, a esquerda e a dereita, se puseron de acordo para deixar aos dous partidos extremistas de dereita fora do goberno. Agora, un pregúntase, hasta cando? Hasta cando seremos capaces de que accedan ao goberno en base a unha serie de votos que saberemos tamén de onde veñen. Cando o nazismo e o fascismo asolou Europa, tivemos un apoio de aliados moi importantes. No norte, a Unión Soviética, e no sur, ou, se queredes, en Occidente, os Estados Unidos de América. Pero eso cambiou terriblemente. Agora, onde estaba antes a Unión Soviética, hai un dictador. E onde antes estaba Roosevelt, en Estados Unidos de América, hoxe está, o Kennedy despois está Donald Trump, que naturalmente é a cabeza visible da internacional ultradereitista, que se reúne constantemente e está movéndose constantemente, como non fai a internacional de ningún outro partido. Somos máis activos neste momento. Por lo tanto, estamos entre a espada e a parede. É dicir, Putin polo leste e os Estados Unidos de Trump pola esquerda. Co agravante para Estados Unidos que o povo norteamericano non está reaccionando. Non está reaccionando. E non será porque algún dos seus líderes políticos e culturais non intenten que reaccione frente á deriva autoritaria que de un xeito moi rápido puso en práctica Donald Trump dende comenzos deste ano. O último Springsteen ou Robert De Niro ou fora xa do ámbito cultural Sanders na esquerda do Partido Demócrata, Ocasio na esquerda do Partido Demócrata, se están mobilizando, pero sin resposta. Estamos falando dun pobo que fixo manifestación de 1 millón de mulleres contra o acoso sexual, que fixeron 1 millón de homes negros contra o racismo, e que levamos 4, 5 meses sin mover case nada, un pouco comparado co que se está facendo dende o goberno, non?
Polo tanto, a Europa non lle queda máis que organizar o seu futuro a partir das súas propias forzas. Temos tamén a maior responsabilidade. O que está en xogo agora, a democracia, foi un invento histórico europeo. Grecia, a Ilustración, a Revolución francesa. Entón, ninguén tería máis autoridade, digamos, histórica que Europa para reverter este proceso de crecemento do ultradereitismo, non? Claro, é lícito preguntarse si realmente este fenómeno ultra podemos caracterizalo como fascista, non? Si eso non é, digamos, un exceso de celo por parte dos que vivimos aquela xeración que tivo que soportar en España o fascismo español, é dicir, o réxime de Franco. Dende o punto de vista histórico non hai dúbida, isto ten toda a pinta de ser unha marcha atrás da historia cara aos anos 30 e 40. Senón, intentemos comprender que é esta extrema dereita mundial que temos agora, non? É certo que non é igual nos diferentes países, nin nos diferentes continentes onde se manifesta, pero tampouco nos anos 30 e 40 eran exactamente igual, pois, o réxime nazi de Hitler que o réxime fascista de Mussolini ou o nacionalismo, perdón, o imperialismo nipón. Eran diferentes, pero tiñan, a mí me gusta destacar, tres elementos común que son, a súa vez, compartidos con o movimento ultra que estamos sufrindo hoxendía e que están medrando con tanta facilidade, aproveitando a democracia para acceder ao goberno. Estes tres factores comuns do fascismo de antes e do fascismo de agora son, primeiro, a tendencia autoritaria do seu proxecto político. Segundo, o uso da demagogia social para conseguir masivamente votos, é dicir, aproveitarse dos máis vulnerables da sociedade, considerando pois que estamos en crisis, primeiro a globalización, despois a crisis do ano 2008, despois o COVID, etc. Hai múltiples motivos para que os sectores relativamente amplios, ou non, pero os sectores da sociedade pois sufran, non? E entón eles aproveitan ese sufrimento. E en terceiro lugar, o ultranacionalismo de Estado. Estos tres aspectos, es decir, tendencia dictatorial, demagogia social, nacionalismo de Estado, ultranacionalismo de Estado, son elementos comuns entre a extrema dereita de hoxendía e o nacionalismo e nazismo dos anos 30 e 40. O da democracia é a relación da extrema dereita coa democracia é algo endiablado, non? Porque eles utilizan a democracia exclusivamente para acceder ao poder, é dicir, o plan da extrema dereita, eso vémolo claramente co Partido Vox en España, é gañar votos, chegar ao goberno e baleirar dende dentro a democracia, indo na dirección íntima do seu proxecto, que é establecer un réxime autoritario, un réxime dictatorial. Neste momento, inda que seña doloroso recoñecelo, o modelo
para estes partidos de extrema dereita que se moven na democracia é Putin. É dicir, un régimen autoritario, aí prácticamente non hai oposición e poden facer o que queiran. Claro, chegarán a ese extremo estes partidos ultras de instaurar unha nova dictadura en Europa e en América. Bueno, eso será, eles van intentalo, ainda que non o proclaman, e vai ser, si poden facer o que farán, e sobre todo vai ser que nos lle deixemos que o fagan, porque é que están traballando en favor de un cambio político, etcétera, hacia a cara a algo que nos coñecemos ben, cando menos a xeneración nosa, que nos coñecemos ben. Daí a nos obriga explicarlo a todo o mundo. Farán o que poidan e o que lle deixemos facer. Bueno, aproveitarse dos vulnerables, ao dixemos, é dicir, por exemplo, en Estados Unidos, a propaganda de Trump é toda, pois, naqueles estados nos que se cerraran máis fábricas, non? Pola globalización, non? Prometéndolle dunha maneira artificial, cos aranceles agora, a ver se volven as empresas ali. Se aproveitan da necesidade desta xente, quedou sin emprego, sin medio de vida. E logo, claro, está o outro fenómeno que non é só estadounidense, sino que afecta a todo o mundo occidental, que é o fenómeno da emigración, sobre todo da emigración irregular, que crea unha reacción, en fin, quasi racista entre os que teñen ou temos nesta sociedade unha relación máis establecida. Entón se prestaba moito a demagogia social e por aí van os tiros, pero non só en Estados Unidos, tamén en España e en toda Europa, aproveitarse dos emigrantes para xenerar unha reacción racista, non? E por último, o ultranacionalismo, claro, é curioso, é paradoxal que constituyan unha internacional e que se están xuntando constantemente aquí e alá, etc. Aqueles que por o seu ultranacionalismo parecía imposible que se puseran de acordo. Pero se poñen de acordo. E como se poñen de acordo? Pois pola adoración que sinten polos seus líderes, porque o sistema fascista exixe un caudillos, e o caudillo neste momento é Donald Trump, é a cabeza visible da internacional ultradereitista, e agora Trump resulta que pon un 10% de mínimo de aranceles a todos os países do mundo, e é increíble como todos os países, diríamos, en rigor, fascistas de extrema dereita, pois deixan de ser patriotas e pasan, digamos, a facer e a decir o que lle diga o seu xefe de filas mundial, que é Donald Trump. En este caso, prexudicando aos seus propios países. De vos se dixo, e con toda razón, que son patriotas de pacotilla, non? E así temos que sufrirlo. E como ese nacionalismo desaparece cando hai un poder superior, en este caso Donald Trump, que obriga para beneficiar a Estados Unidos perxudicar a todos os demais. Ben, eu creo que en rigor podemos falar dun fascismo do século XX e dun fascismo do século XXI, pero, insisto, teñen elementos comuns axiales e, ademais, son moi parecidos en esencia, incluso en temas como a guerra. Bueno, estamos lonxe, por fortuna, daquela guerra entre as grandes potencias económicas europeas, principalmente, que truxo tantos mortos, alentada polo nacionalismo de Estado de Alemania,
e etcétera, non? E o seno non hai e non vai haber. Pensamos que en algo avanzamos e algo aprendimos, e a economía ademais hoxe en día vai por outro lado, vai polo mercado libre ou por competir as diferentes economías dun xeito pacífico. Non necesitan tanto a guerra ou non necesitaban tanto a guerra para ampliar territorios e recursos. Por lo tanto, eso de momento non está no horizonte histórico, unha nova guerra interimperialista. Pero o que sí hai son guerras de menor escala, como a guerra de Ucrania e a guerra de Gaza, pero tremendamente e humanamente dolorosa, sobre todo no caso de Gaza, ¿no? Donde morreron xa 50.000 personas. Pero que pasa? É igual na guerra de Ucrania, que obrigou a armarse a población, etc., a facerlle frente a unha potencia mundial que non hai dúbida que dubidar é a Rusia de Putin, ¿no? Entón, nese sentido, son unhas guerras que van sin que haxa resistencia a ese espírito agresivo de conquistar outro país. Na arquitectura de organizacións internacionales herdada da Segunda Guerra Mundial, eso non podía decir que non se entende. No, pero é que esa estructura de organizacións internacionais neste momento está parada, está neutralizada polo auxe dos gobernos ultras. O Consello de Seguridade non está dicindo nada últimamente, nin sobre a guerra de Rusia, nin sobre a guerra de Israel, con un goberno de ultradereita. O sea, non teñen ningún obstáculo internacional para desenvolverse, están como o peixe na agua. Son guerras que actúan por libre e temos que soportar todos os días pois unha cantidad enorme de mortes, sobre todo no caso de Gaza, con nenos, mulleres, de esos 50.000, a gran maioría son nenos, mulleres, etc., ¿no? Entonces, nese sentido, tamén esta situación de maior potencia da ideoloxía de extrema dereita en determinados gobernos de Europa e de América está favorecendo as guerras. Ose son Ucrania, que xa é Europa, e a outra, pois, como tantísimas veces no pasado, en extremo oriente. Por lo tanto, non son tan diferentes. E mentre non estea controlado este ascenso da extrema dereita, fenómenos como o de Ucrania e o de Gaza poden repetirse noutras partes de Europa ou do mundo. En fin, que facer? Que podemos facer? Decía Vladimir Ilich Ulyanov. A mí me gusta moito sempre facerme a pregunta deste filósofo político tan práctico que iluminou a nosa mocedade, non? Bueno, eu creo que é o novo que eu traio aquí a esta conferencia, que o primeiro de todo é pasar a primeiro plano a memoria histórica, pasalo a primeiro plano a acción política, a acción cidadá, a acción cultural, no combate contra o virus ultra, non? E non o digo só pola esquerda, que iso a mellor non sería necesario repetirlo, non? Sino para todos os demócratas, para todos os que queremos non caer nese próximo fin da historia que nos espera, ou que queren que nos espere, non? Recordaredes todos en 1989, decir, fai, polo tanto, xa 30 anos que Francis Fukuyama, un politólogo,
norteamericano falou del fin de la historia, non? É dicir, a historia se acabou porque agora, caído o muro de Berlín, pois se estende a democracia, ven a globalización neoliberal, e iso pois era o fin que nos teñan preparado e que criticamos en moitos aspectos, sobre todo no económico da globalización multinacional, pero o fin que nos espera agora é moito peor. Se aquelo era malo, isto é peor. Estes resímenes de estados ultranacionalistas procurando cada un, Rusia por un lado, Estados Unidos polo outro, Israel polo outro, crear o seu propio pequeno imperio con guerras que non había maneira de evitar internacionalmente. Ese é un escenario moito peor, sobre todo para os países que lle toque volver a caer nas dictaduras parecidas ás que sufremos no século XX. Eu, con toda sinceridade, hasta ahora se estuvo minusvalorando este perigo de acceso aos gobernos en Europa e América do novo fascismo. Pero imaginadevos, por exemplo, non podíamos imaginar ata agora de que o presidente de Estados Unidos pois dixera, como dixo Trump, de que eu non estou moi seguro de que teña que cumprir coa Constitución norteamericana. A Constitución norteamericana de 1776 é sagrada. É sagrada, é realmente o eixe da organización xurídica e política do país, sagrada. Se teño que cumprir ou non sei. Coa persecución dos migrantes sin papéis que entran en Estados Unidos, creando centros de detención por todos os lados, pues está facendo algo moi parecido ao que fixo Hitler cos xudeus. Eso non cabe dúbida, é dicir, a donde vamos? É que máis do que están dicindo algúns prohomes da cultura pola boca pequena, porque teñen pouca forza, algúns políticos demócratas como Sanders e Ocasio, non podo decir, pero eles mesmos de momento non están sendo capaces, porque sabedes que pasa con os Estados Unidos? Pois pasa que nunca viviron nunha ditadura, nunca, dende George Washington a todos en día, nunca viviron unha ditadura. Crearon no resto do mundo dictaduras, opuxéronse na época dos anos 30-40 ao fascismo e o nazismo, pero eles nunca viviron unha ditadura. Quen podía prever unha cousa así? Pero é que se en Francia non se puseran de acordo Macron coa esquerda socialista, esquerda insumisa, etc., por unha diferencia pequena de votos, nese momento Martín estaría de presidenta de Francia, o Front Nacional dominaría a vida política francesa. Se non se poñen de acordo os socialdemócratas cos outros partidos en Alemania e en Austria, tendríamos xa neses países gobernos ultras. E vos imaginades, ademais de Estados Unidos, ter en Francia e Alemania gobernos fascistas. A situación non se pode minusvalorar. Facemos cada un a súa vida, non pasa nada. Eso parece que simplemente son as reglas da democracia, nada. Aí hai uns señores que están tratando de acceder ao goberno que non teñen convicción democrática ninguna. Teñen unha convicción máis ben no sentido contrario. Por lo tanto, o estamos infravalorando. O primeiro de todo o que veño a decir, e esa experiencia do século XX na loita contra o fascismo e o nazismo, é a unidade da esquerda e a unidade de todos os demócratas.
España, nese sentido, ten a vantaxes e desvantaxes. É dicir, de negativo temos que aquí en España está roto desde hai tempo a posibilidad de un acordo de todos os demócratas para impedir o paso ao goberno do partido Vox. Eso sabémoslo todo que é así. Xa non só Vox, é que o Partido Popular claramente vai a intentar gobernar con Vox. Intentará unha coalición PP-Vox. As enquisas dos medios están dando, algunhas enquisas dos medios pagadas por medios de comunicación conservadores están dando unha maioría absoluta a coalición PP-Vox para o ano 2027. Bueno, por unha parte non imos creelas de todo, porque sabemos, vemos que está a razón, está el mundo, tal, os popular, son medios de comunicación moi conservadores, pero existe esa posibilidad, e agora se goberna ou se queda na oposición por número moi reducido de votos, que queda esa posibilidad. Podemos evitar eso no ano 27? Penso que sí, porque esas mismas enquisas no ano 23 anunciaban tamén unha victoria do Partido Popular e Vox. Por lo tanto, podemos evitalo. E en España aínda temos a noso favor, como nos outros países europeos, que sufrimos 40 anos de democracia. Por lo tanto, diga o que nos diga Vox e o PP radicalizado que os temos, non nos vamos a creer. E además non queremos correr o perigo de que pase algo parecido, porque foron 40 anos de dictadura. Por lo tanto, eu son optimista, pero sobre a base de non ignorar o peligro existente polo mesmo que decía antes, que por moi poucos diputados, ás veces por un diputado, se pode perder ou gañar un goberno neste momento tamén en España. O que temos de positivo é que España é un sitio distinto. Aquí é a primeira vez que temos un goberno de coalición de esquerda desde a democracia, desde hai 50 anos. Ten que ver con este fenómeno que estamos a denunciar? Pois sí, eu creo que España está moi viva nunha parte da poboación, recordo da ditadura, e entonces de momento se aguanta a situación. No resto de Europa, que teñen a mesma experiencia que nós, ou que durou menos, pero foi moi dura, non? Que é a ocupación nazi de toda Europa. Durou menos que a ditadura de Franco, pero foi moi dura e van aguantando. Eu, cando non se sabía se iban a deixar fora ao partido de ultradereitas en Austria, houve unha manifestación de decenas de miles de personas en Austria. Claro, viviu o nazismo, entón, pois, todavía, pero despois resulta que a diferencia casi non saliu o presidente acordado porque fallaron 2 ou 3 votos, 2 ou 3 diputados. Nos estamos movendo nunha situación de equilibrio moi delicada. Nos estamos xogando moito e non somos plenamente conscientes do que nos estamos xogando neste momento. Eu o único que digo respecto ao goberno que temos hoxe en España é que debemos aprender a cuidalo. Non vai a ser que logo paso que pasou coa Segunda República Española, que un sector importante da esquerda criticaba como a República Burguesa, pois non o Partido Comunista Español, unha parte importante da esquerda naqueles tempos, e depois tivemos décadas para arrepentirnos.
hai que saber cando e en que momento a defensa da democracia é fundamental para a nosa supervivencia, a veces para a nosa supervivencia física, porque ao perder a democracia, pois moita da xente da xeneración dos nosos pais foi sacrificada polo réxime. Aí están nas cunetas, tantísimos deles todavía. España é un bo exemplo para Europa, xa non digo para o mundo tamén, pero que para Estados Unidos tamén, pero Estados Unidos está lonxe desas posibilidades hoxe en día, pero en Europa sí é posible de como chegar a erva debaixo dos pés aos ultras en ascenso. Aquí se están a facer políticas sociales, ampliación de dereitos das persoas, é dicir, aquí se protexen aos parados, se protexen aos traballadores que gañan o salario mínimo, se protexe aos sectores agredidos da sociedade, os inmigrantes que veñen en patera, as mulleres obxecto da violencia de xénero, aos grupos de LGTBI. Aquí facemos os deberes e empequenecemos o espacio que lle queda para o crecemento do partido de extrema dereita que temos aquí. Pero o motivo final de ser desta conferencia é de decir moi claro que falta algo no que se fai dende o goberno de esquerdas que temos en España. Falta algo. E o que falta é darlle voz ás víctimas do franquismo. É dicir, demostrar a verdadeira face do réxime de Franco e darlle a coalición radical de dereitas que temos aí en perspectiva donde máis lle doi, que a memoria histórica. O primeiriño que fixeron PP e Vox nas comunidades autónomas donde compartiron goberno é abolir a lei autonómica que tiñan ali de memoria histórica. O primeiriño que fixo Feijó, foi chamar en castelán que se merece, non? O primeiriño que fixo cando chegou a Madrid é anunciar que abolía, se gañaba, a lei de memoria democrática que se creou por parte do goberno no ano 2022. E non hai máis que ver como se suben polas paredes cando se falan dos 50 anos de Franco, de celebrar a morte de Franco, os 50 anos, perdón, de democracia, de celebrar a morte de Franco. Non queren que se saiba nada, queren, sobre todo Vox, pero en alguna medida tamén o PP se leva un tempo preparándose para esa coalición con Vox, donde Vox xa sabemos que vai a ser moi exigente. De feito, por aceptar pouca cousa, abandonou finalmente os gobernos das comunidades autónomas onde estaba co PP. Eles van exigir, como mínimo, unha vicepresidencia e varios ministerios. Como mínimo, probablemente máis. Como mínimo. E ao mesmo tempo, o PP se está acercando a través de Isabel Díaz Ayuso, pero tamén directamente o propio Núñez Feijóo, a ese PP, a ese Vox co que quere formar goberno. Bueno, eso tamén o fixo o Partido Socialista Obreiro Español cando se coaligou con Podemos, agora con Sumar, é dicir, co que tiña a súa esquerda. Eso, senón non é posible facer un mínimo de goberno, un goberno mínimamente homoxéneo, non? Entonces, esquezámonos o que foi o PP. O PP está evolucionando cara á extrema dereita claramente porque hai tempo que chegou á conclusión de que non vai ter
outra posibilidad de gobernar solo tamén. Por lo tanto, ese é o que temos diante nosa. Hai que darlle máis voz ás víctimas do franquismo para desenmascarar esa extrema dereita que, se nos despistamos moito, vai a gobernar a partir do ano 2027. Un bo comenzo neste ano e unha alegría para os que, ademais de estar preocupados por este tema, somos víctimas do franquismo, é que un bo comenzo, digo, foi declarar o ano 2025 o ano dos 50 anos de democracia e decía antes, e da morte do dictador Franco. Bueno, este último non era necesario, porque con as 50 anos de democracia quedaba claro, pero, naturalmente, de vez en cando hai que recordar que Franco lle deu un nome á ditadura que representou e que el creou paso a paso, non? Despois da victoria na Guerra Civil. Por lo tanto, obviamente todos vivimos con champán ou tuviéramos a man cando morreu Franco, ainda que nos éramos máis partidarios naturalmente de derrocalo dende a rúa. Pero, en fin, é un bo comenzo esta celebración dos 50 anos de democracia e da morte do dictador Franco. E urxe moverse, se están facendo cousas. Esta conferencia eu, naturalmente, Fiona xa o fixo tamén, e entra dentro destas celebraciones dos 50 anos de democracia que tamén se están facendo actividades na universidade. Eu estuve na miña universidade nunha mesa redonda de franquismo, tamén nos estamos movendo, eso está ben, pero vamos a con retraso, porque as enquisas se están dando nunha franxa de población importante, e é un fenómeno recente, de uns aniños solo. Están dando entre esa franxa da población moza de entre 18 e 25 anos porcentaxes alarmantes, non só de voto a Vox, porque a Vox votan moita xente enganada, non. Nas enquisas hai un 20-25% da población nova que teñen 18 e 25 anos, a edade dos nosos alumnos universitarios, para que nos demos conta, pois ben, que son indiferentes entre si o que hai é unha ditadura e unha democracia. Que pensan que unha ditadura en determinadas circunstancias é aceptable que se impoña, ou que simplemente que prefiren como sistema de goberno a dictadura. Así, son os datos, non solamente nun sondeo general, que se fixo outro en Cataluña específico, deron as mesmas cifras, non peores, hasta un 30% da población soben que é, dicindo claridad, parafascista neste momento de ideas, aínda que eles non nos saiban, son parafascistas. Entón é moi inquietantes. Outra cousa que din moito, aparecen as enquisas, é, bueno, el régimen de Franco non foi tan malo. Non foi tan malo, teñen toda razón. Foi peor que malo. Foi peor que malo. E non queren saber nada do que se fixo na época da dictadura, que non foi un fenómeno que afectou a minorías, que tanto as minorías dos asusticiados ilegalmente, dos fusilados, enterrados en fosas, eran de 150.000, se calcula, pero que ademais, hasta o fin da dictadura, o número de xente torturada, presa, expedientada, expulsado do centro do estudio, expulsado do centro do traballo, na época Zapatero se fixeron, estaban facendo, en fin, contando, daba hasta 4 millóns. O sea, que aquí moito a dictadura, a represión foi máis ou menos blanda, máis ou menos dura, según os casos concretos, pero afectou a moitísima
a moitísima xente. Claro que foi moi mala, foi peor, e hai que mostralo en público. É o que digo que falta nesta celebración dos 50 anos de democracia, mostrar o que foi e o que fixo a dictadura, falando só de represión, non digo todo o que supuso para o sistema económico, para o sistema universitario, para o sistema cultural, etc. Só falo das personas e da represión que caeu sobre ela, demostrar o alcance e a continuidade da represión durante 40 anos, para que logo, se van a votar, que saiban o que voten, e logo, se van a banalizar sobre o que significa unha democracia e unha ditadura, que o fagan a conciencia do que están defendendo e do que pode vir e do que poden utilizar outros cos seus votos. Isto falta porque non hai máis que ver a ignorancia que hai. Eu tuve que vivilo como profesor. De feito, xa vai por 2 veces que meus compañeros de Historia Contemporánea, na primeira vez fixeron comigo, agora con amigos de outras corrientes políticas, etc. Fixemos 2 mesas redondas e que lle explicamos como era o franquismo, e hai que oír cada cousa. Mirade, por exemplo, a primeira vez que eu fixen eso, que me levaron os compañeros de Contemporánea, lle expliquei sin moito detalle, para non asustar, a tortura, pero que a mí non me gusta porque é un tema desagradable e que non sempre o que hai enfrente son xente que sincroniza contigo, é dicir, non sei, pensarán o que o inventas ou que non lle importa nada. E sabedes que me dixo un moi bo alumno e colaboraba comigo nas miñas clases, etc. E dixo, sí, non, tú non crees que houbera sido mellor que a dictadura durara máis para que así o PC seguira sendo o partido principal que había? Logo meus compañeros dixen, como te enfadaste? Non, dixe, pero como? É que non acabas de oír o que eu dice. Antes de que atopáramos nesas enquisas isto que digo, que les da igual unha ditadura a democracia, veíamos que había unha ignorancia supina do que foi o réxime que aquí houbo durante 40 anos. Claro, poden decir, é unha cousa antiga, ahora non hai. Como? Estás votando a vos. Como que ahora non hai? Pode haber. Se pode haber un réxime, como din ali, de deriva autoritaria de Estados Unidos, por que non vai a poder haber aquí se tú votas? Claro que é un tema actual. Non é un tema da xente maior, é un tema absolutamente actual. Nos por eso creo que hai que ir máis alá con isto dos 50 anos e da memoria histórica, e sin abandonar a excavación de fosas. Queda moito por facer. Meus compañeros de Historia Contemporánea en Historia, dirixido por Lorenzo Fernández Prieto, meu amigo e compañeiro, están facendo neste momento un censo de fusilados, desaparecidos e executados en toda España. En Galicia xa está feito o proxecto Nomes e Voces. Eso, sin abandonar esa tarefa, o que creemos que hai que facer agora é investigar a represión dos anos 60 e 70. A Lei de Memoria Democrática xa o prevé, pero mirade, a Lei de Memoria Democrática está feita coa mellor intención, mellor a Lei de Memoria de Zapatero, pero foi creada hai 3 anos e fixeron moi pouco, o sea, vai a paso de tartaruga. Non temos todo o tempo do mundo, porque se hai un cambio de réxime, adiós, olvídate. Na época de Rajoy xa pasou, non a aboliu, pero con Mariano Rajoy non se excavaron fosas, non se fixo nada de memoria histórica, non se empregaron os recursos previstos para nada. E o que pasaría se ganara Feijóo agora
E Abascal pues, sería moito peor, non? É dicir, non só habería abolición, por tanto, a Secretaría de Memoria Histórica, de Memoria Democrática, que agora está, afortunadamente, no Ministerio de Torres, pois territorial, etc., pois é que se lamentaría de haber perdido tanto tempo. Hai que investigar ata as primeiras eleccións ou hasta a Constitución, hasta o ano 1937 ou hasta o ano 1970, hasta onde se acordou. Porque Franco torturou e matou ata o final. Aquí sabémoslo porque temos, en fin, non é unha honra, é unha desgracia, de que aquí nos tocaron os últimos pena de mortes firmada por Franco, con Humberto Maena. Logo a Reboira mataron a tiros de mala maneira por aí. E logo, que é o que máis cercano aos que estivemos na orixe do movimento obreiro, pois a masacre de Ferrol, Daniel e Amador. Aquí temos, matou ata o final, asinou penas de morte no propio ano 1935, un pouco antes de enfermar, hasta o último momento. E hubo mortos e tortura ata o final. A ventaxe que ten ampliar a memoria histórica ata a transición é que as víctimas, digamos que son máis próximas á generación actual. Xa non poden decir, eso é do meu tataravó. Non, isto é, por esa situación pasou a generación do teu pai, ou, no caso de unha xente moito máis nova, dos teus avós. É algo moito máis cercano. Por eso costa que sala a luz todo eso, vile niño, porque o matou o COVID. Se non houbera sobrevivido ata o día de hoxe, que é o torturador máis célebre, por desgracia, que temos en España. E aínda para máis ironía histórica, morreu no mesmo como consecuencia da mesma pandemia que Galante, que é un compañeiro da LCR, que era o abandeirao da loita porque se xulgaran as torturas do franquismo en España. Morreron os dous tamén, así, polos coros. Supoño que un iría para arriba e outro iría por inferno, xa sabedes ao que me refiro, non? E además hai outra ventaxa, que se nós queremos dar voz ás víctimas do franquismo, moitos estamos vivos aínda. Tamén parte dos autores e dos agresores, como chaman meus compañeiros de memoria que traballan sobre memoria histórica, dos verdugos, tamén están vivos. Se cadra ese é o problema. E aí onde pode doerlle bastante, porque a afiliación que teñen moita xente de Vox, incluso xente do PP, cos funcionarios do réxime de Franco, é moi evidente. Total, e vou rematando, hai que facer mellor memoria, mellor preparación que temos para evitar que no ano 27 gañe a coalición PP e Vox. Hai que sacar a luz todo as barbaridades que fixeron os franquistas, non con unha minoría de personas que estábamos na oposición moi comprometidas, sino con moitísima xente, con diferentes formas de represión. Ahora, claro, todo eso non se pode facer sin cambiar a legislación. Cando se redactou a Lei de Memoria Democrática, as asociacións de memoria histórica de España, sin excepción, e a ONU advirtiron ao goberno de que non se pode facer unha lei de memoria democrática sin tocar o tema dos delitos de lesa humanidade, que son crímenes, homicidios e torturas.
porque son delitos de extrema gravedad que o dereito internacional existe para os que o dereito internacional exixe investigación e judicialización, como se conseguiu en Argentina. Como aquí non se fixo, moitas víctimas foron con a Suiza, coa Suiza Sirvini, Argentina, e ali está aberta a querer a Argentina, unha vergonza para España, unha democracia madura, consolidada, e que para xulgar o réximen de Franco teñen que ir a Argentina, que a tiñamos sempre, e a miramos por riba da ombreira, como dicindo que é un país inferior e tal. Pois, bueno, eles se puseron por diante de nós e foron capaces de facer justicia coa xunta militar e cos torturadores, cousa que aquí non se foi capaz, pero aínda estamos a tempo. A única maneira de conseguir a non repetición de unha ditadura como a de Franco é xulgar aos represores, tanto aos autores físicos como aos autores intelectuais e políticas. E hai maneira, ademais, de frear a extrema dereita, concretamente en España. Claro, eles non queren saber, non me hable de eso. Como? Que non vamos a hablar de eso, que non... Por outro lado, non condenan o franquismo, pero non digo só o Vox, tampouco o PP condenan o franquismo. Se non queredes condenar é porque tedes unha complicidade histórica e porque queredes e estades queredes promover a impunidade, que non se castigue según dereito os delitos de lesa humanidade. En 50 anos de democracia, que eu saiba, non houbo ni unha sola condena de un delito de homicidio político ou de tortura en España. Ni un solo. No momento que estaba apuntando aquí no meu esquema, dice, bueno, a matanza de Atocha. Bueno, a matanza de Atocha foi xulgada en democracia e foron sentenciados en democracia, e ainda así, como sabedes, algún dos asesinos fuxiron e algún foi localizada recentemente, e o goberno español se negou a pedir a súa extradición porque eso fora un dereito xulgado. El que estaban en rebeldía, fixeron reportaxes, se mira como é hoxe en día, non me acordo, prefiro non guardalo na memoria. Por tanto, ninguna condena nos 50 anos de crímenes do franquismo. Por lo tanto, se queremos que se empecen a xulgar os crímenes do franquismo e que cada día, como cada día aparece na prensa toda esta historia, que se as mensaxes de Ábalos e de Sánchez, que se aquel outro, sempre están con unha cousa outra, ben que estean tamén no centro da atención pública os diferentes xuizos e condenas dos represores franquistas. Claro, unha cousa que ten que colaborar a prensa. Hai pouco saliu unha suiza vasca, Navarra, creo, vasca, que, botándolle narices, xulgou o caso de un militante do PNV que foi torturado e asesinado. E, bueno, atopouse que o torturador xa estaba morto e que o propio asesinado, bueno, claro, estaba morto daquel tempo, non? A súa familia, supoño que sería que impusera a denuncia, pero bueno, da igual, que está morto, pois peor para ele, que o pase mal no inferno, pero importante que se faga justiza, e que eso todos os días seña noticia. Claro, temos unha dereita ultra con moita influencia na xudicatura, pero eles están facendo, digamos, guerra ao goberno continuamente, por lo menos que fagan con motivo, que seña polos suizos aos torturadores e aos criminales do franquismo. Axudaría moito por parte do goberno, por iso que hai aí un non querer facer por non molestar.
ao final molestas igual, porque eles van a por todas con este goberno, a por todas, sin escrúpulos ningún. Pois molesta e quítalle calquera pretexto para que non podan xulgar os crímenes do franquismo. E o goberno ten que desmontar o seguinte: primeiro, identificar os delitos de lesa humanidade, principalmente tortura e asesinatos políticos. De explicar que son, no dereito internacional, imprescriptibles. É dicir, non, xa prescribiu. Non, son imprescriptibles. Logo, explicar que ninguna lei de amnistía pode impedir xulgar esos delitos de lesa humanidade justamente porque son imprescriptibles. E terceiro, que independientemente de que os autores desos delitos estean vivos ou non estean vivos, hai que facer xustiza. Porque eso é non solamente o que piden as víctimas, sino o que piden unha democracia limpia de sangue. Unha democracia sana, que non teña que recibir leccións nin de Argentina nin de ningún outro país. Pola democracia, xustiza, verdade, reparación. Fascismo nunca máis.